Esta fin de semana disputouse no campo de Barraña o Torneo Internacional de Fútbol Base Gealsa Concello de Boiro. Esta cita deportiva reuniu a máis de 900 xogadores de 60 equipos procedentes de toda España e Portugal. Na categoría de alevins foi o Villarreal o que conseguiu o triunfo tras arrebatarlle a final o Leganés. En Benxamíns o Celta de Vigo fixo propio tras vencer tamén ante o Leganés no encontro decisivo. Ademais do gran espectáculo vivido no campo durante toda a fin de semana, a competición conseguiu atraer ata a comarca a numerosos visitantes, polo que foron moitos os establecementos hoteleiros da zona que colgaron o cartel de completo. O organizador do torneo, Julio Mariño, agradeceu o apoio dos patrocinadores e o labor desinteresado de moitos colaboradores que traballaron na programación do evento para que se desenvolvese sen incidencias e con gran ambiente. Aínda así fai un chamamento a unha maior implicación por parte das administracións, dado o importante retorno económico e o factor de dinamización turística que supón esta cita que, ademais da súa vertente deportiva, destaca polos seus fins solidarios, posto que todos os fondos recadados irán destinados á Fundación Aladina en apoio aos nenos con cancro.